Ola, son Anxos Fazán, son directora e guionista e tamén produtora en Sétimo. Ola, queridas compañeiras do audiovisual galego. Ola, eu son Irene. Ola. Ola, son Maica Braña. Ola, son Alicia Francés, directora de fotografía. Son Lucía Veiga, son actriz. Ola, son Silvia Fuentes. Soy Beatriz Lejerey. Eu son Lucía Estevez, son directora de ficción. Son Sabela Iglesias, son guionista, produtora e directora dende o 2012. Son María Rojas, actriz e artista visual. Hola, son Inés Colmeiro, son guionista de televisión, directora. Son Andrea Vázquez, produtora de Mírame Mira e tamén de Amor Hambre. Son Mabel Rivera. Hola a todas, eu son Carmen Méndez, actriz e directora. Fui pionera en el sector TIC gallego al crear la primera agencia de diseño y desarrollo de productos interactivos. Este ano estou bastante contenta porque veño de dirixir a miña ópera prima. Trátase dunha curtametraxe que se titula Furancho e que nace coa esperanza de converterse nunha serie de televisión. O certo é que a miña carreira non se pode desligar da produtora Illa Bufarda, un proxecto que botamos a andar, Adriana Pérez Villanueva máis eu, hai 13 anos. Agora estamos facendo San Simón e Strain Río, que tamén pois abriu outras posibilidades de coproduccións con outros sitios e San Simón, que está tan anclado a nosa historia de Vigo, da provincia de Pontevedra. Eu este ano estou moi feliz porque compartín Pura, a miña primeira curta como directora, e foi tan bonito todo o que escoitei das miñas compañeiras e das persoas que a viron que me animaron a seguir creando. Tanto como xefa de produción e directora de produción, como agora como produtora executiva na nosa propia empresa, de alguma maneira todos os traballos destacaron por o equipo de referentes e de mulleres compañeiras coas que puiden traballar. Levo 3 ou 4 anos adicándome exclusivamente á dirección de fotografía e estou rodando a miña primeira película de ficción actualmente. Para min é super importante contar o orgullo máximo que neste momento resulta para min que un programa que meu, un formato que meu, sexa líder en moitos casos de audiencia todas as tardes na nosa tele. Os meus traballos normalmente xiran alrededor do corpo. Isto ao principio xurdiu de forma natural, xa que era o único material gratuito do que podía dispoñer, e pouco a pouco foise afianzando case como unha responsabilidade a nivel social, tamén político, e como unha especie de reivindicación do noso propio estar no mundo. Eu cada vez teño máis claro que o traballo máis interesante, máis importante, é o que aínda está por facer. Soños teño moitísimos xa cumpridos, Rapa, Soy Nevenca, Celeste, Animals, Clanes, Na Gloria, Mariachis, Malo Será, Malicia Noticias, Luar. Pero se hai un soño que me apetecería moito cumplir é presentar unha gala Mulleres no Foco. O meu soño é unha cousa moi sinxela, pero que a día de hoxe aínda non é posible, e é que as mulleres poidamos contar as nosas historias desde todas as nosas voces en igualdade de condicións que os homes. Cando rematamos unha obra audiovisual nunca temos a seguridade de que vai haber unha próxima. E cantos máis anos cumprimos, refírome, sobre todo, ás mulleres, actrices, esa seguridade cada vez se vai reducindo máis. As directoras de fotografía seguimos sendo o departamento con menor representación femenina, con un 21%, e ademais con un crecimento anual moi baixo de un 1,3%, que significaría que necesitamos máis de 14 anos para entrar en termos de igualdade. Dentro do meu traballo en Agapi seguirei visibilizando as mulleres porque penso que aínda nos queda moito por andar, aínda que estamos no camiño correcto. Van cambiando pouco a pouco as cousas e cada vez somos máis as que podemos adicarnos a traballar nesta industria, pero é necesario seguir loitando para que isto se normalice e para que a igualdade de oportunidades e a igualdade laboral, salarial, sexa unha realidade. Entre todas podemos ser unha voz que tamén conta cousas, que tamén narra a realidade con perspectiva tamén de xénero. Concretamente, no meu caso, estou moi interesada en representar as realidades das persoas queer,
as persoas con discapacidade, personaxes con VIH, personaxes que non existen agora mesmo nas ficcións galegas e que desexo e que traballarei en que iso cambie. Creo que é moi necesario, moi pertinente poñer efectivamente a cámara, apuntar cara este traballo formidable que están facendo moitas, que moitas fixeron antes que nós, non podemos esquecer e que nós temos que loitar por seguir dándolle visibilidade. Porque las historias son lo que nos une, lo que nos ayuda a entender, a imaginar y sobre todo a comunicarnos desde lo más humano. Ellas me abrieron el paso y sigo cruzando puentes para juntar lados y contar historias. Continúo soñando otras vidas y que el cine se puede salir de la pantalla. Después de varias películas, vuelvo al punto de partida para soltar las historias en un museo. Transfronteriza es mi próxima parada. Sueño que juego con ellas y que a otras les será más fácil. E o meu desexo para este 2026 é que desfrutedes de moito cine feminista. Compañeiras, adiante e a seguir ca loita. Cada paso foi importante para chegar aquí. E que se nos recoñeza e que de repente pois pasen cousas como que esteamos no foco, resulta de verdade moi gratificante, pero que ademais é moi importante. Gracias por esta nominación y por permitirme formar parte de algo tan inspirador. Moito traballo para todas, moita sorte e un saúdo. Vémonos na próxima e vémonos nos cines. Estou moi orgullosa de vos, do vosso traballo, de que sigamos xuntándonos para celebrar. Bicos enormes a todas. No.